Os nomeados ao recoñecemento a mellor labor comunicativa son Antón Ferreiro, Luís Díaz Faes, Xosé Ferreiro, o premio para a mellor labor comunicativa 2015 vai para Antón Ferreiro. A ver, espera, ven por aquí. Aí hai un micro, explícate. Nada, bueno, meu pai, pois nada, é un pouco tímido para estas cousas e nada, recollo o premio, bueno, penso que o merece moito con 65 anos, bueno, todos os fines de semana facendo fotos, fixo o libro das Pontes e para min é totalmente merecido. Vamos, ese aplauso, veña. Perdón, este premio é seco de Xose e amigo. Eu penso que o premio podedelo dar por merecido todos. Estades aí sempre apoiando, así que de verdade, pídovos un aplauso non somente para eles, senón para toda esa xente que están todos os días aí apoiando. E bueno, comentábamos antes que As Pontes ten un pasado moi deportista. Facías unha gala do deporte, deixou de facerse e tal. Igual alguén pode pensar que agora que non se fai deporte, non? Pero bueno, todo o mundo ten claro que debe de ter claro que sí, que se fai moitísimo deporte. Temos un montón de clubes, temos un montón de asociacións, un montón de deportistas que a día de hoxe fan deporte. Así que vos a pedir a todos que collades os cronos, que os poñades a cero, porque hai que ter claro que As Pontes móvese. Os múltiples eventos deportivos que se celebran en As Pontes ao longo do ano demostran que estamos en continuo movimento. As ligas semanais nas que xogamos e que se desenvolven ao longo de todo o ano. Os torneos organizados polos clubes locais e que dinamizan o pobo durante os días da súa celebración. Os eventos deportivos que xa están fixados nas axendas anuais de importantes deportistas.
Todo isto fai de As Pontes un destino deportivo para moita xente ano tras ano. As Pontes móvese. Os nomeados ao premio Mellor Traxectoria Deportiva son Borja Prieto, Diego do Pico, Susana Castro, Teño medo. Despois do que dixen antes, si gaña vai subir, e si sube, porque védela con cara de boa, pero cruzo dedos. O premio para a Traxectoria Deportiva 2015 é para Diego do Pico. Diego. Vai. Anímate. Bueno, nada, vengo un pouco engañado, entonces non sei moi bien que decir, pero bueno, moi agradecido a todos, sobre todo al Club Deportivo As Pontes, que foi el que me firmou, e a todos mis compañeros. Enhoraboa, Diego, crack. Os nomeados ao premio Mellor Evento Deportivo organizado por un club pontés son Campeonato Internacional CAP 15 de Tiro con Arco, Campeonato Mundial de Kayak Surf, Primer Triatlón de Distancia Ironman de Galicia Northwest Triman, Igual sí que non eran os eventos que decía eu, pero bueno. Non me aguanto sin decirlo outra vez. And the winner is Northwest Triman, primeiro Ironman galego. Bueno, solo agradecer y dedicar este premio a todos los clubes que nos ayudan año tras año y muchas gracias. Enhoraboa a vosotros, rapaces. Grandísima organización, que dure por moitos anos. Os nomeados ao premio Mellor Entidade Colaboradora son Gadis, Matojoma Grupo Tú, Protección Civil, Imos logo saber quen é esa entidade que está aí axudando, colaborando sempre.
O premio a mellor entidade colaboradora 2015 é para Matojoma Grupo Tú. Un aplauso moi, pero que moi merecido. Están sempre apoiando. Bravo, José. Nada más que dar las gracias y que cunda el ejemplo, que la gente ayude también. ¿De acuerdo? Venga. Un crack, oíche. Encima de colaborar él, tira dos demais. Como debe de ser, grande. Os nomeados ao premio Mellor Labor Deporte Base son Club Baloncesto As Pontes, Club Deportivo As Pontes, Esteo Fútbol Sala, A ver, que esto promete. Esto vou vivir aquí por o medio. A ver, como anima Esteo, como anima o baloncesto As Pontes e o Club Deportivo As Pontes. Agora sí que estou nervioso. A entidade que leva o premio para a mellor labor de deporte base é o Club Deportivo As Pontes. Sí. Bueno, este premio quero yo dar as gracias e dedicarlo a todos os nosos entrenadores que están traballando todos os días ali, que o mal tempo que fai estes días, sobre todo que malauga, a auga que fai, todos para o deporte base, para os nosos nenos tamén. Aproveito tamén que non vou deixar de facelo, unha vez que temos aquí o presidente da Diputación, fainos un campo de erva artificial, por favor. Bravo, Suso. Ese Club Deportivo As Pontes. O que vamos a facer é subir o volumen, subir o ritmo e dar entrada á Escola Municipal de Aeróbic. Un aplauso. Y vamos a ponerte hermana a toda la discoteca abajo. Dale sensual, dale sensual, dale sensual, sensual para arriba. Dale sensual, dale sensual, dale sensual, sensual. La mano arriba, que se prende el party, que aquí llegó. La mano arriba, que la rosadera en tu cuerpo se metió. La mano arriba, que se prende el party. Vamos a bailar de día y de noche. Vamos a bailar el merengue choque.
y tu cuerpo se metió. La mano arriba, oh, oh. Que se prende el party, que bien fin llegó. La mano arriba, oh, oh. Stop. Vamos a bailar el merengue choque. Vamos a bailar de día y de noche. Vamos a bailar el merengue choque. Dale, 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 choque. Choque, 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 dale, choque. Métele a la zumba. Dale, dale, zumba. Métele a la zumba. Que del beat te trae choque, choque con zumba. Vamos a bailar el merengue choque. Vamos a bailar de día y de noche. Vamos a bailar el merengue choque. Dale, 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 choque. Choque, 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 dale. Choque, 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 dale, choque. Choque, choque, dale, choque. Choque, choque, dale, choque. Choque, dale, choque. Os nomeados ao premio Mellor Adestrador ou Técnico Deportivo son Antonio Montes, Manuel Buitrón, Marcos Roca, Imos logo a ver quen foi ese adestrador que se levou a palma. E o premio para o mellor adestrador ou técnico deportivo 2015 é para Manuel Buitrón. Hola, buenas noches. Bien, la verdad es que no sé qué decir, no tengo palabras. Yo estaba como vosotros, como un espectador más. Quiero dar las gracias sobre todo a este club que tenemos. La verdad es que yo me creo un componente más. Estoy hoy aquí, pero creo que esto se lo debo a todos. Y sobre todo por la labor que realizamos, sin lugar a dudas, gracias también al Ayuntamiento. Sin ello no podríamos llegar. Por lo tanto, insisto, os agradezco a todo el jurado que hayáis pensado en mí, pero este trofeo lo compartimos. Gracias. Un aplauso moi, pero que moi forte. Moi merecido o premio. Imos a pedir, por favor, que te poñas aí para sacar unhas fotos, así que con chus, poñedevos aí no medio, que isto hai no que deixar para a posteridade. Estamos recuperando a Gala do Deporte 12 anos despois e queremos que non se nos escape detalle. Os nomeados ao premio Mellor Club ou Entidade Deportiva son Club Deportivo As Pontes, Club Atletismo Olimpo, Esteo Fútbol Sala, A ver como animan os do Clube Deportivo As Pontes. A ver como animan os do Olimpo. E os do Esteo. Quen gañou?
A ver, vamos arriba esos ánimos, vamos, veña. O mellor club ou entidade deportiva 2015 foi o Clube Deportivo As Pontes. Bueno, boas noites a todos. Eu primeiro felicitar a todas as entidades deportivas. Eu creo que calquera de todas cantas hai neste pobo era merecedora de estar en este sitio. Gracias ao xurado por elixirnos este ano a nosotros. Eu, se me permitides, si lle quero dedicar este premio a eses compañeiros que, bueno, que fan esa labor sempre ingrata no deporte, que, bueno, cando acaba todo o mundo de xogar, cando acaba, teñen que coller as fregonas, limpar os vestuarios, cando outra xente está na playa, eles están coa segadora e con todo segando nos campos. Todos eses compañeiros que levan, bueno, polo menos nos 11 anos que eu levo de mandato, aguantando de que este club poida ser o que é, para vosotros vai este premio. Por último, xa dar as gracias, non pode ser menos, ao Concello das Pontes e felicitar de maneira moi especial a Chicho por recuperar esta festa ao deporte que As Pontes non podía estar sin ela. Gracias. Os nomeados ao premio Mellor Deportista Promesa son Beatriz Felpeto, Daniel Castro, Gabriel Tembrás, Vamos a ver esas promesas que tanto prometen. A ver quen promete este ano. Este 2015 o premio para o mellor deportista promesa vai para Gabriel Tembrás. Pues yo quería agradecérselo a mi familia por apoyarme todo el rato y a mis compañeros de equipo y a mi entrenador, claro. Grande, Gabriel, grande. Aí o tedes, todo un crack. Os nomeados ao premio Mellor Deportista Pontés son Gabriel Tembrás, Miguel Alvariño, Noé Calvo, E aquí fomos chegando, ao último. Imos aló, sen máis historias, así, en frío, Non nos vamos poder sentimentales tampouco agora. O que sí que nos vamos a poñer é aplaudir como tolos ao mellor deportista pontés 2015, Miguel Alvariño. Hola, buenas noches. Estoy más nervioso ahora que con el arco, pero bueno, a ver.
Doy las gracias al Concello de As Pontes por ayudarme, al Club Siles, y espero este 2016 tener muchos resultados más, y sobre todo le doy las gracias a mis amigos y a mi familia. Te quiero mucho, mamá. ¡Grande, Miguel! Valentín, ponte ahí para las fotos. A ver ese aplauso, que suba As Pontes, ¡vamos! The same, 'cause girl, you came and changed the way I walk, the way I talk. I cannot explain the things I feel for you, but girl, you know it's true. Stay with me, fulfill my dreams, and I'll be all you need. Feels so right, girl. Such a perfect love all my life. All my life. Feels like I found perfect love. That's fine. Come on, girl. My world, you know you did everything I wanna get. There is love who think I find someone like you. Come on, my world, you know you did everything I wanna get. There is love who think I find someone like you. Come on. I knew that love would bring this happiness to me. I tried to keep my sanity. I waited patiently. And girl, you know it seems life is so complete. I love this truth because of you. You're doing what you do. The perfect love, search for all my life. Search for all my life. Love
como está o futuro do deporte en As Pontes? A actividade das escolas deportivas non nos deixa máis que dar a felicitación a todos os seus participantes que fan realidade o seu traballo apoiado polos seus entrenadores, clubes e asociacións deportivas. Son moitas as escolas, cerca de 40, que coa participación de máis de 1000 persoas dan cobertura a un amplo espectro de disciplinas que nos dan garantía de futuro para seguir disfrutando con calidade do deporte en As Pontes. A actividade que demostramos é a ilusión dun pobo con futuro e con ganas de moverse. Moitas grazas a deportistas, entrenadores, clubes, empresas e institucións que facede realidade o deporte de As Pontes. Vémonos na 16ª Gala do Deporte de As Pontes. A ver, que vos estades levantando, vou vos a decir antes de que marchedes que temos que agradecer a RTVM as imaxes proporcionadas a Fernando Fresco, que tamén nos facilitou moitísimas fotos e vídeos, a Antón e Xosé Ferreiro, por máis fotos que aportaron, a Idea Solutions polo seu apoio nos agasallos para os nosos deportistas. Emplazo vos para o ano que ven, porque a min dame que, como dixo Valentín, imos ter que mudarnos para o pabillón, pero sobre todo emplazo vos a que fagades do deporte o nexo de unión entre todos os ponteses, vale? O deporte une un montón, así que non deixedes de practicar deporte e non vos olvidedes de que entre todos os que fomos mencionando, colaboradores, adestradores, deportistas, medios de comunicación, toda a xente, o que facemos é formar unha gran familia. Pídovos que o teñades presentes sempre, que vos apoyedes uns aos outros, que vos axudedes, porque ao final todos e cada un dos que estades hoxe aquí non facemos outra cousa que formar a gran familia do deporte pontés. Vémonos no 2017. Moitísimas gracias por vir. E antes de marchar, vou a pedir a todos os premiados e a toda a xente que estivo xa aquí entregando os premios, por favor, que suban conmigo, porque nos imos a sacar unha foto de familia. E a ver, vamos a darle un aplauso a todos eses premiados, que? Ben o merecen, non? Here on